En Meis, o Día das Letras Galegas celebrarase o 16 de maio e farase cunha romaría na finca de Parga. Presentamos hoxe a terceira edición da Romería das Letras Galegas. Como sabedes, isto foi un proxecto que puxemos en marcha no ano 2019. Hubo un parón de un ano e este é a terceira edición. A xornada comezará cedo. Ás 11:30 arrancarán as actividades que irán abrindo boca para a sesión vermú a 1 do mediodía coas pandereteiras de San Lourenzo de Nogueira. A 1:30 actuará o grupo folk Os Druidas. Despois celebrarase o xantar campestre. Tratamos de compatibilizar. No primeiro ano puxo a cantina con comida e bebida o Club Deportivo Mosteiro, o segundo foi o Zacande, e este ano volveu outra vez a tocar o Club Deportivo Mosteiro, no que habrá habrá choripán, bocadillos, e iso non quita que, como sempre, o Concello leve tableiros con mesas e bancos para que xente que queira levar comida da súa casa poida pasar ali o día. Xa ás 7 da tarde haberá unha recreación das actividades das mulleres rurais coa asociación Os Pazos de Paradela. Seguirán xa ás 7:30 as cantareiras de Madialeva. Ás 8:30 o fin de festa correrá a cargo dos festicultores Trup. Convidamos a toda a veciñanza, principalmente do noso Concello, pero da zona, a vir con nós a celebrar a Romería das Letras, que ademais, sabemos que a xente lle gusta celebrar na finca de Parga, que estamos xa traballando para tela limpa, desbrozada e perfectamente para que luza un día tan importante. Dende o Concello agardan que pasen máis de medio milleiro de persoas ao longo da xornada por esta finca. Para que o poidan facer con total seguridade, xa encargaron un informe sobre as árbores deste espazo os técnicos da Estación Fitopatolóxica do Areeiro. Este ano o inverno foi un inverno moi duro, e cargamos uns informes do Areeiro para que xa viñeron os técnicos a ver os árboles, porque este ano caeu un dos magnolios grandes que había, que estaba enfermo, e viñeron os técnicos do Areeiro para que certifiquen que os árboles están seguros para poder estar debaixo deles e celebrar un día con todas as garantías. A xornada completarase con xogos populares e os xogos de madeira elaborados polo Meisino do ano deste 2026. Isidoro Dios. E que 32 anos despois